Miña nai chamábase Matilde García Ruibal. Criouse desde os 16 anos sin pai e sin nai. Morreulle a súa nai, quedan elas soliñas, e miña tía Angelita foi servir a Amil, a outra foi servir a Mourente, e ela foi ao xornal, mas cuidou da súa irmán, na máis pequena. E o pai, cando marchou para a América, pediu un préstamo e despois non o pagou, nin mandou cartos, nin nada. Pois o pai olvidouse delas. E non tuve no pai nin nai. Pasou moi mala vida, porque pasou fame, non foi á escuela, só sabía poñer o nombre, só sabía firmar. Bueno, ainda era algo que outros ainda tiñan que firmar co dedo. Despois casouse, a miña abuela e as miñas tías, algunhas tías, non querían a miña nai, pero o meu pai casouse con ela igual. Non fixo caso, porque a familia de meu pai eran ricos. Naqueles tempos tiñan bois. Meu pai anduvo sempre traballando fora, de canteiro, e ela criou-nos, iba ao xornal, e máis facía o traballo da casa, máis iba para a Beja, máis iba para todos os sitios. Foi traballar a Esculca a facer morrillo para facer a carretera. Botaban tiros para romper a roca, e despois, con uns martilliños, tiñan un mango así, e eran así máis ou menos, de ancho. E depois co aquilo dábanlle, hasta que facían unha pedriña así, máis ou menos así, cuadrada ou redonda. E iso era o morrillo, que lle botaban á carretera. De mulleres eran 3 mulleres e 3 homes. Traballaban os 6 ali a facer no morrillo. Había así unha canteira grandísima, así, alá, estaban alá no fondo a bater naquelas pedras ali, botaban ali. Sabe Dios os anos que botou ela ali a traballar. Botou moitos anos a traballar ali, para ganar cartos, para axudar, e papá estaba fora. E despois chegaba a casa, os animales, a casa, os fillos, ela iba a traballar todo o día, da mañan á noite, non viña a comer á casa, nin nada. Despois, cando era o máis grande, iba a levar eu a comida, pero o primeiro non, primeiro levaba ela o que tuvera para comer, e comía alá, un chourizo, un cacho de pan, ou o que fora, o que tuvera. Daquela non tiña fartura. E non era como agora que traballaba de lunes a viernes, Daquela non era así. O domingo non iba para a canteira, pero os outros días iba. E despois viña ao xornal aquí á Chenla, e traíame a min, que eu era pequeniña, e a vida dela foi así, de andar a traballar e tirar para diante por nós todos.